en preliminar quero dicir que non somos, en este caso por mesmo da compañera Yolanda e eu, non somos profesionales de dar conferencias, somos traballadores e traballadoras, obreiros con conciencia, que o que vamos a transmitir pois é sentimentos desde o punto de vista de conciencia de clase e de historia. No caso meu, ven o título mismo no cartaz, é falar un pouco sobre a cuestión da loita pola amnistía, e o que significa a amnistía. A grandes rasgos vos farei unha película, vamos a utilizar ese símil, unha película de toda a historia da existencia dos presos políticos e a loita pola súa liberación, pola amnistía. Dicir que en o Estado español a loita pola amnistía podíamos dar unha descripción así para que vexades un pouco o que foi ela en toda esta historia. Foi unha loita fundamentalmente para que os presos políticos non foran asesinados ou exterminados ou olvidados, contra ese silencio, fundamentalmente contra ese silencio que queren someter, e sempre foi esa historia no Estado español. Entonces, desde o ano 36, facendo excepción dos 35.000 presos políticos que hubo da loitas de Asturias, das loitas que hubo no bienio negro, que foi o 34 e o 35, no 36 hai amnistía xeral, que é cando triunfa o Frente Popular, pero inmediatamente despois en suyo, con o levantamento e o golpe de Estado fascista de Franco e de todos os fascistas, automáticamente a partir de aí é a primeira tanda, podemos dicir que das tres oleadas que hai dos presos políticos é a primeira oleada, a primeira tanda de existencia dos presos políticos, son fundamentalmente os republicanos, os que son derrotados e machacados por parte dos fascistas e pasan as cadeas e en moitos casos foron fusilados. Daí ao 39 foi esa primeira tanda, do 39-40 ata prácticamente o 75-76, a partir da famosa mal chamada reforma, pois é a tanda e a ola dos presos políticos antifranquistas, e a partir dai da reforma son o que somos actualmente os presos políticos antifascistas, comunistas, independentistas, anarquistas que estamos hasta a actualidade. De aí que no Estado español nunca deixou de haber presos políticos. Ben, cal é o significado desa existencia dos presos políticos? Fundamentalmente porque non hai libertades democráticas nin hai dereitos democráticos de unha maneira seria e esencial, iso ben o sabedes. De aí esa existencia de presos políticos, e de aí tamén o que significa esa loita da amnistía e a loita pola liberación deles. Ben, en esa batalla toda que vin deses anos, eu esa historia máis ou menos en general conocedes, pero si daría algúns pinceladas para que mirades algúns detalles. Por exemplo, unha cousa que hai unha diferencia entre todos estes prácticamente, que xa son 40 anos, desde o ano 75, para que os presos políticos realmente que entran foron desde o ano 77, son 38 anos. A diferencia que hai con a etapa franquista é fundamentalmente que non hai a tortura, vamos a chamar a conocer ben como a tortura blanca. A tortura blanca significa fundamentalmente illamento, exterminio silencioso dos presos políticos. Eso na etapa franquista prácticamente non existe. Na etapa franquista todos os presos políticos estaban xuntos, nunca hubo o illamento desa maneira metódica e sistemática como é agora. Esa é unha das grandes diferencias. É verdade que na época franquista os fusilaban, había fusilamentos constantemente, pero a partir dos 50 e pico pois prácticamente eso xa non se dá. Hai uns cuantos fusilamentos despois que son coletazos como sabedes, do ano 75, con Grimao e outros anarquistas que foron fusilados, pero xa non se dá esa constante como se deu hasta os 50 e pico 60, de estar
fusilando constantemente. Tamén hai outra gran diferencia, que é a cantidad de anos que son condenados. É dicir, os presos políticos na etapa franquista o máximo que hai é un de 24 anos, mentres que os presos políticos do PCR, por exemplo, do PCR dos Grapo, militantes vascos, hai bastantes con máis de 20 anos, podemos contar decenas, e de 30 anos, pois uns cuantos. Esa é outra gran diferencia con respecto á etapa franquista. Xa pasando, que é a parte máis que eu quero pasar para daros así unha pincelada, xa pasando aquí ao que é a actualidade, é dicir, a actualidade con toda esta historia do que vemos loitando agora cos presos políticos, pois eu diferenciando en tres, podemos dicir, tres etapas, non? É dicir, diferenciadas. A primeira é cando empeza a haber a asistencia dos presos políticos, que esa é outra diferencia con respecto á etapa franquista, donde son tildados ou calumniados por parte da famosa esquerda, que era o Partido Comunista, vamos a chamar Partido Carlista, chamarlle Partido Comunista é moito, hai que catalogalo así, porque realmente eles renuncian, o Partido Comunista xa viña dos anos 50 renunciando a todos os mínimos principios dun Partido Comunista, non? Era unha política totalmente de reconciliación nacional, e, por lo tanto, deja de ser o Partido Comunista consecuente que foi hasta os anos 40 e pico, non? Antes de que xa tuveran a dirección os revisionistas, non? Entón, ben, hasta aí empeza a entrar esa nova tanda de presos políticos que entran con a famosa reforma, que é a partir dos anos 77. Aí se dá unha batalla moi grande, é dicir, aí xoga un papel moi importante e fundamental estes novos comunistas que rachan e rompen con o revisionismo, que se plasma, por un lado, en varias organizacións, fundamentalmente eran o PCR, por a parte da resistencia armada, os Grapo, xunto con os vascos, con ETA, tamén había outros grupos nacionalistas, pero que máis se destacaban eles, e particularmente son os Grapo os que máis loitan pola amnistía. De feito, o secuestro de Eulio Villascusa foi unha acción por amnistía, é dicir, pedían a liberación de 15 presos políticos. Deses 15 presos políticos, todos eran de organizacións fora da organización dos Grapo. Dos Grapo, solamente, me parece que era un do PCR ou un dos Grapo, non máis había un, pedían a liberdade. Esa acción era para denunciar, chamaban ya a famosa, a Operación Cromo, que era para denunciar e poñer en evidencia toda a maniobra política que estaba preparando todos esos novos falangistas que empezaron a chamarse a partir de aí, a chamarse demócratas. Ben, esa maniobra foi denunciada por estes homens e mulleres con esta acción da Operación Cromo, que foi a máis importante, xunto con outras, pero esa máis importante, e son detidos a principios do 77, e debido a esa acción, xunto, aí é unha das dos ensamblajes ou das simbioses máis que se deu en ese momento de loita de clases entre a resistencia armada e o movimento de masas. É dicir, as manifestacións pro amnistía foron impresionantes, principalmente en Euskal Herria, pero tamén no resto do Estado español. De feito, en Madrid, os datos ahora falo de memoria, pero en Madrid que hubo hasta un morto, por a parte de Cataluña hubo un morto en unha manifestación por amnistía. A parte de Euskal Herria tamén haber mortos pola amnistía. Se consigue, en outubro, se consigue outra vez, o goberno está obligado, fala de indulto, pero realmente non foi unha amnistía, pero tuvo que soltar aos presos outra vez, todos os que daban eran uns 200 ou 150, ahora cifras máis ou menos, tuvemos que poñer en liberdade. Pero, sin embargo, os que realmente loitaron, que foron os comunistas e antifascistas, se quedan na cadea. E aí, a partir do ano 77, é cando se configura un novo movimento pro-amnistía, que está elevado polo Socorro Rojo, o Socorro Roso, agora chamamos SRI, pero antes era o Socorro Roso, eran a SAFAP e a CPG, aquí en Galicia a CPG, depois en Aragón, en Cataluña tuveron outros nomes, pero todos eran asociación de familiares e amigos de presos políticos. No caso de galego era a asociación para cibar os presos políticos galegos. Ben, a partir aí desa nova etapa, esa nova época da historia da existencia dos presos políticos, que é a última oleada, que é a que estamos ahora actualmente,
se me estou fallando, ahora vou cerrando. No, era por daros unha pincelada. Entonces, ben, a partir de aí pasa por varias fases, non? A primeira é que eses presos políticos o goberno os dá como presos comuns, e se non reconoce que sean presos políticos, e os mezcla, esa é a súa pretensión, con os presos sociales. Que significa eso? Significa que estamos nunha etapa do ano 77 donde a imensa maioría dos presos sociales son atracadores, é dicir, a droga ainda non había feito escabechina, é dicir, non había lanzado, porque depois se lanza nos anos 80, 85 dunha maneira xa planificada por parte do Estado, pero son xente fundamentalmente atracadora, é dicir, xente que roubaba e atracaba bancos, atracaba aos ricos, porque miraban que había unhas diferencias, era xente moi susceptible de estar con ela, que é a famosa, se confirma as famosas COPEL, as coordinadora de presos en loita. Non sei se oístes falar da famosa COPEL, que son os famosos motíns, os famosos levantamentos que hai nas cadeas, e ese movimento de COPEL se relaciona dunha maneira moi estreita con os presos políticos. De feito, os presos políticos participan a súa maneira apoiando as reivindicacións dos presos sociais e potencian ese movimento de desobediencia que o goberno se ve obligado ou aí a separar outra vez, a decir, aí cando toma a medida de separar os presos políticos e cando se configuran as comunas. É dicir, en ese momento da COPEL foi fundamentalmente en Carabanchel, pero tamén foron outras cadeas de Cataluña. Aquí en Coruña eu vivina tamén un pouco no ano 78, con o tema da COPEL. Se organizaban, os presos sociales se organizaban na cadea dunha maneira en plan asambleario, onde miraban eles a comida, a limpieza, foi unhas experiencias moi interesantes, non? Pero vendo o peligro de que os presos políticos estaban levando e facendo unha gran labor en ese sentido, pois toman a decisión e separan. E é cando se configura a primeira comuna xunto con as mulleres presas políticas en Yeserías, e a outra comuna é en Soria. A comuna de Soria, que é a primeira comuna que se fai, a famosa comuna Carlos Marx, e depois en Yeserías tiña o nombre era, non sei, tiña outro nombre, a comuna das mulleres, das presas políticas. Hai algunha compañera que vai saberlo. Carmen López. Carmen López, correcto. Entón, esas comunas, eu vivín, por exemplo, a miña vivencia foi en Soria, vivín há uns cuantos meses, e é cando se configura unha vida, prácticamente unha vida comunista, é dicir, en comuna, onde se traballaba, se estudiaba e se organizaba todo en plan prácticamente de comunista, non? É dicir, onde a asamblea era o órgano soberano, onde se fixo unha labor organizativa, política, ideolóxica, de traballo, de solidaridade, de movimento de cara á rúa impresionante. De feito, colleron tal repercusión e tal forza que os pasmas, cando detían aos novos militantes, dicían que ibades para a universidade. É dicir, as comunas de Soria, os pasmas chamabanlle a universidade política dos comunistas. Ben, eso o goberno ve que está collendo unha fortaleza impresionante e con a fuga do 79 rompe unha justificación para rachar esas comunas, non? E é cando ven as primeiras dispersións e as primeiras cadeas de máxima seguridade e de illamento. A primeira que máis potente foi Herrera de la Mancha, que a veces oído falar dela, non? Por a súa fama, por a súa fama tenebrosa, por a fama que tuvo de represiva e de illamento. Aí vos contará un pouco depois a Yolanda sobre a figura de Manuel, donde é aillado durante 6 meses. A Manuel Pérez Martínez Arenas é unha das primeiras medidas que toman polo que el significa, donde o illan durante 6 meses, que todo o que non se sabía, non se supo nada del, non? Para sometelo e chantasealo e para derrotalo. Ben, ante esa política tan tremenda que era Herrera de la Mancha, eu vos podo contar dúas formas que tiñan de represión, para que vos dedes unha idea do que significaba Herrera de la Mancha. Por exemplo, un preso social que estuvo comigo en el hospital penitenciario viña tragando pilas e cucharas. Normalmente se tragaban pilas de radio, pilas considerable pola garganta baix, e con cucharas. Pero teñan tal prácticas os médicos que os operaban rapidamente e os volvían outra vez a Herrera de la Mancha.
Pois para non ir para a Ría da Mancha, un dos presos sociales deixou que un compañeiro lle metera un tremendo ostión na mandíbula e lle destrozou a mandíbula para que botara 3 meses con gomas e bebendo para non ir a Ría da Mancha, para que vos dedes unha idea o que era a Ría da Mancha a nivel de palizas. Eso era a nivel de palizas literalmente cos presos sociales. Cos presos políticos o que facían, xunto con algunhas palizas, o que facían era sometelos, ou tratar de sometelos, de que se arrepentiran e renunciaran aos seus días. Como era? Pois, por exemplo, non se podía falar no teu propio idioma nas comunicacións, estaba sometido ao carcelero a facer recodos, coa cabeza agachada e coas mans en extensión, che tiraban na celda agua ou non che deixaban dormir durante días, había tamén súas palizas, pero eran máis sometimentos psicolóxicos, de illamento e de sometimento a que obedeceras as órdenes, non? Ante esta situación tan tremenda, non? Os presos políticos lle declaran a folga de fame. Dicir, era unha situación xa extrema, que se non rompían eso, iban a acabar, pois, efectivamente, derrotados. Iban a ser, non o mellor derrotados moralmente, pero sí físicamente, porque a situación era tan extrema que non podían, non? Dicir, de feito, hai unha frase moi ilustrativa de Kepa que dice: eu a Ría da Mancha non volvo a coller colilla do chan, humillado polos carceleros, non? Dicir, antes prefiero entregar a vida antes de que nos sometan a esa humillación, non? Entonces se declara a folga de fame. Esa folga de fame é a famosa primeira folga de fame que se leva a vida de Crespo Galende, de Kepa. Esa é unha folga de fame donde se vence. Pensamos que o análisis que facía os camaradas e o partido era debido a que era o goberno da UCD, o movimento de solidaridade que se creou no ano 81, porque foi no ano 81, pois estaba moi debilitado, o goberno da UCD estaba moi debilitado, de aí ven xa despois o triunfo do PSOE. Entón, en esa situación de debilitamento, consiguen rachar Ría da Mancha e lle sacan un compromiso despois da morte de Crespo Galende e de outros camaradas que quedaron tamén en mala salud, e se conseguiu de volver a reunificación, que volves outra vez a reunificar no ano 83 en Soria, é dicir, volves outra vez a cadea de Soria. Para Ría da Mancha depois traen os compañeros. Xa, Ría da Mancha mismo xa estábamos en comuna. Sí. Antes de votar contra Cárcel. Sí, o que pasa que as condicións... O objetivo era que nos sacaran de Ría da Mancha. Sí, de Ría da Mancha, porque Ría da Mancha era unha cadea de máxima seguridade que o que buscaban era machacar, non? Era levar aos presos políticos a ese extremo. Ben, durante a folga de fame é unha das primeiras campañas que hai de intoxicación e de calumnia. Eu, por exemplo, estando ali no hospital penitenciario, pois me deu a situación de recibir aos camaradas en folga de fame. En un principio estaban aillados, pero bueno, eu como tiña movimiento, tiña relacións cos médicos, porque xa había habido a morte por torturas de Joseba Regui, se creou unha situación xa moi tensa, e todos os médicos e algúns carceleros pois aflosaron, non? Aflosaron debido a eses extremos que hubo. Entón dominamos un pouco, pero depois tamén hubo unha orden e sacan o illamento. Suben aos primeiros camaradas, que sería Kepa Villarabeitia, estaba Sila Arauso, estaba Cameselle, estaban outros camaradas máis de Ría da Mancha e de Zamora. Aí eu voulle suministrando, a min o Ministerio do Interior me chamaba o interfono, porque eu era o que lle suministraba pois, caramelos para que aguantara a folga, non? Para que non se deterioraran os camaradas, porque parecía que había indicios de poder negociar e arrancarlle o tema de salirse fora de Ría da Mancha. Pero resulta que o goberno empeza a dicir que os presos políticos en el hospital pues, están comendo dulces, que están comendo bocadillos, que están perfectamente. Aí é onde miro a actitude, no caso de Kepa, de Villarabeitia, igual de Sila Arauso, que toman conjuntamente a decisión de dicir, de nós non se van a rir. E é cando toman a decisión de folga de sed. Automáticamente, ao tomar esa decisión, entran en barrena. É dicir, en prácticamente 1 ou 2 semanas se poñen nunha situación deteriorante impresionante e efectivamente Kepa entra nunha especie de coma, de delirio,
porque xa o seu corpo non responde, e é cando o levan. Entón, aí hai a primeira campaña de intoxicación, para ver onde chega a mentira, que a él o collen, pero os médicos non teñen experiencia ninguna. Entón, lle enchufan, a famosa, que depois falaremos da alimentación forzosa, que eles perfeccionan, que o fan masivo, que é coa folga do 89, lle inyectan e o encharcan, é dicir, o corpo o encharcan, e fallece, non? É dicir, morre Crespo Valente, non? Pero aí con Villalabeitia, que vai acompañando xa despois, que entra Villalabeitia, depois vai tamén Sila Arauso tamén entra en coma, entra tamén xa deliriando, pero aí os salvan, porque xa teñen a experiencia de quepa, e entón van dando a alimentación moi pouco a pouco, pero sin embargo, a nivel da prensa, dicen que xa están recuperados e volven a lanzar o tema do bocadillo. Ben, eso do bocadillo, que comen un asado, que depois o practicaron tamén no ano 89, hicieron unha calumnia constante para que esa mentira. Hasta tal punto, hubo unha das folgas que se recuperaron ali no hospital antes de chegar a folga definitiva, porque antes do 81 hubo folgas de un mes, nunca se chegara a 90 días, como se chegara, despois deles se chegaron a 400 e pico. Pois, os compañeros que se recuperaron, lle dixeron os médicos, e lle dicían outros compañeros que eran un poquinho máis veteranos, que habían estado de 20-30 días, cuidado co que vades a comer. Bueno, pois ali 2 ou 3 compañeros tomaron un yogur e un plátano machacado, e se lle puxeron as pernas, a cara e todo hinchado. Parecía que tuveron peligro de poder pasar de algo. Por iso digo que o que é a mentira é a calumnia. É dicir, unha persona sometida a 30 días de folga de fame non podes. Entón, esa é unha das primeiras, entre outras, das calumnias e de mentiras intoxicadoras, non? Ben, con ese movimiento que hubo entre o apoio á folga de fame e a morte de Quepa, se consigue e se reunifica outra vez os presos políticos en Soria. Esa comuna dura desde o ano 83, ¿no? 83 que entran en Soria, ata o 89. Aí foi outra etapa de comuna xunto con as mulleres en Carabanchel, moi importante, donde aí se volve outra vez a vivir unha vida comunista, donde hai todo un traballo organizativo, solidario, de cara á rúa e de cara a eles interiormente, formándose, impresionante. E volve outra vez o goberno no ano 88-89 a atacar, empeza a sacar a camaradas a despedigalos por outras cadeas, e empezan os camaradas a poñerse en folgas de fame, empezan a haber folgas de fame intermitentes, pero xa desfán a comuna en Soria, hai unha pesa total por parte do goberno, e automáticamente o 89 se declaran todos os presos políticos, fundamentalmente eran presos por eso, do PC do Grapo, e un anarquista, ¿no? Un anarquista que tamén se incorpora, formaba parte da comuna, era do colectivo dos presos políticos, e declaran a famosa folga que é a que conocedes con vídeo actualizada dos 435 días famosos. Ben, aí hai outro feito que os denuncia, de feito hai o Mújica quedou da súa prepotencia e baboso este elemento, queda en evidencia que cando os tíos dicen que el se pon dunha maneira que non hai perfiles que un ser humano este, pois, daquela me parece que 300 días sin comer, e é cando sale a foto de Fernando Fernández González, o Cachi, que está aquí, que sale a foto atado. Esa sería que a moitos camaradas os ataban, pero claro, o tema é que sale no Mundo, o Mundo daquela estaba meténdolle brasa ao peso, e sale en primeira páxina a foto del atao de pés e mans. E claro, aí o tío quedou, porque había feito unhas declaracións mismo incluso uns días antes, dicindo que estaban comendo e que estaban totalmente ben, non? Daí ven tamén despois, ao pouco tempo, a morte de Sevillano, que se lle demostra tamén, el dice que yo achaca a ideas tenebrosas, pero bueno, que ao final queda en evidencia, foi un golpe moi fuerte. Hasta aí o movimento de solidaridade era moi importante, se crearon manifestacións, sabotases, movimento de solidaridade moi importante, pero xa era moito tempo, empezou a baixar a solidaridade, o goberno non cedía, porque era retroceder, si ese triunfo dos presos políticos consiguen outra vez, para o goberno era retroceder a épocas de anterior a reforma, é dicir, volver a empezar, porque sería unha forza moral e política bestial contra o goberno, e o goberno aplica todas as medidas represivas.
que é a dispersión, os poñen aillaos, os someten a unha alimentación forzosa constantemente, nin, como ben dicían eles, hai outra frase moi que describe esa situación, que dicir, nin morremos nin nos dejan vivir, é dicir, te teñen aí que nin morres nin vives, non? Que era a famosa a tortura dunha maneira masiva da alimentación. Eso é levado a cabo polo PSOE, polos socialistas sin vergüenza global que levan a cabo. Ben, a folga se prolonga ben dita hasta 45 días, os cabales estaban totalmente aillados, en dispersión total, entón o partido toma a decisión de que a folga se dé por finalizada. Como ben dixen, por un lado o goberno non hace, e por outro lado o precio era moi grande, é dicir, Chano, outros camaradas quedaron moi mal, Sevillano entregou a súa vida e o precio era moi alto, e entonces se tomou a decisión de frenar. Ben, eso foi a partir aí do 89, e cando se aplica a política de dispersión, e cando se lanza o goberno, o Estado lanza de que ou te arrepintes ou te machacamos, que é esa política hasta estes días, a hoxe mesmo. Ben, ese é un pouco así a grandes rasgos o que significa toda esta a historia dos presos políticos e a loita por a súa liberación, non? Hasta hoxe mesmo, aí está a asistencia dos presos políticos. Si é verdad que en todas estas batallas, prácticamente en 38 anos, non foron capaces de vencelos. Ese é o que nos dicimos de que os presos políticos teñen esa victoria moral e política, non? É dicir, non foron capaces de sometelos, de que dixeran sí, e de que foran sometidos, acataran os plantexamentos e había que non se arrepentiran, non? E que non foron capaces de arrepentirlos. Eso en definitiva non foron capaces de arrepentirlos, e esa é a gran antorcha que teñen os presos políticos e que o levaron hasta hoxe en día. A partir de hoxe, sabedes que os compañeros os presos políticos e as presas pois teñen moitos anos, hai algúns que son novos, pero xa hai unha parte deles con edades moi avanzadas, estamos falando de 65 e 70 anos de idade, veñen con moitos anos de cadea de antes, a situación é de illamento total, e claro, agora xa se vai acumulando problemas, como ben dicen, de enfermedade e de idade, non? E agora vamos aquí a pasar a compañera, pois falarnos da figura que é un pouco símbolo desa loita, non? Dos presos políticos levada a cabo contra eles, non? Eu, por miña parte, gracias, e aquí estamos para que charlar. É importante depois a tertulia un pouco, a nivel de intercambiar opinións, vale? E nada máis. Gracias.